Venda, ahora tiras para adiante. Tira un poquillo más para adelante, sigue, sigue. Ten cuidado donde paso pé. Cuidado donde paso pé. Venda. Venda. Sí, ahora vais por aí. No, hai aquí un carreirinho, hai un carreirinho máis adiante, pero botar bichos para baixo aí. A ver sempre que o fabricas tú. Que aí vas caer tú, Senán, É mellor que furder, vendas, mita a cabeza, oíche, ao meter a cabeza pasa o corpo, igual colgar. Non, xa fai a prueba, verás. Ten cuidado, as silvas, ainda que te piquen as silvas non importa. Ves, que bonito é. Eso foi porque che dixen eu non tires os jabalís por aí. Siguen por ali, van ali, subíamonos ali. Claro, subímonos ali e baixámos. Esos habían só os que había aí, non había máis. E logo que o outro pequeniño que marchou para lá. No, eu tiño que haber máis fillos, ten que ter máis. Eu creo que un solo radio moi bueno. Cuidado. Agárrate as orellas. Xa me xeno un paso toda xa. Arriba do coche aí debaixo. Arriba do coche aí debaixo. Tú non sabes, oye, non sabes que a carne dos porcos non se pode dar golpe, joder. Pero sei que lle colliche medo, vendas. É de mentira, cara, terlle medo tú a un Avisa. Ai! ouso negro de Sí, va. Eu non couse. Este é o macho. Que é un macho e outro feme. Macho non hai ningún. Pois ese logo é a fena. Vai. A ver, tira del para lá, para verlo, para a cabeza. Boas reñas, Sí. Pois si solten un cento mil. Solten a cría, sí, señor. Mira que mensaje me mandaron hai 10 minutos. Quen? Mira. Que dicen? Vendas é un gran monteiro. Xa me mandou palizas. Vamos a marchar un pouco e parar. Luís, vas pa diante. Por aí. Sigue en diagonal. E ao pequeno botouse unha mesada, ao pequeno non? Alba, mano, Senén, o pequeno mexou por ti. Pequeno, se ti non matas cas. Viñenlle 3 cas detrás. Agora é increíble, macho, como amarran, é increíble. No toxo amarran moito.